Atenta ao que está a xurdir e a ferver na escena musical galega, a Bodega Martín Codas convidou a protagonizar un dos xoves de Codas de 2024 a Mondra, un artista que está a cativar a rapazada e aos non tan rapaces cunha proposta na que o tradicional, o popular e a electrónica dialogan en fértil armonía. Así que quixemos coñecer un pouco máis deste cantante, bailarín e pandereteiro cun poder de magnetismo abraiador e cun discurso indómito e empoderado. Quixemos coñecer a Mondra, pero tamén a Martín Mondragón, un rapaz de 24 anos, de ollos escintilantes e expertos e corazón feiticeiro que desborda a sensibilidade e con quen compartimos conversa e albariño. Martín Mondragón. Hola, Carlos. 24 anos. Así é. Onde naceches? En Recesende, en Teo. En Recesende. E como recordas aqueles primeiros anos? Como era o Martín neno? Son Martín neno... Era un neno moi feliz. Sempre un pouco traste. Con moita gana de facer e de descubrir. E xa con moita devoción pola música e a arte. Porque o teu primeiro contacto coa música como chega? Pois o meu primeiro contacto é a 1 kilómetro da miña casa na Asociación Cultural de Rosalía de Castro, en Cacheiras. E ali é onde me apuntan a baile e a pandeireta por primeira vez. O sea, que xa dende primeiro contacto co tradicional. Sí, directamente. E mantivéchelo hasta sempre, non? Sí. Casi se pode decir que sigues, non? Sí, é un mundo no que medrei, o mundo da música e do baile tradicionais. E ao tempo van aparecendo no teu camiño novas músicas, non? Iso é. O tempo fórmame un pouquiño en piano, en escolas musicais, onde me relaciono musicalmente con outras linguaxes e tamén me vencello co teatro e coa danza. Coa danza. E a túa primeira composición, cando a recordas? Cando empezaste a crear? Pois mira, a miña primeira composición, eu nunca fui moi compositor, en realidad. Mítica cousa de dicir, veña, teñome que poñer, voume sentar a escribir. Non é a cousa que primeiro me saia, escribir cancións. Non é un medio de expresión, expresome de outras maneiras. Escribir para min é crear xa directamente. Pero con 16 anos hai unha canción que canto e vou cantar hoxe aquí nas bodegas, que se chama Perdurar, que escribín con 16 anos. Despois modifiquei un pouco a letra, pero foi a primeira canción que escribí. E xa dende entón combinabas toda aquela bagaxe de tradi coa influencia das novas músicas que estabas escoitando? Non, esa canción é super pop. Super pop. Sí, esa canción compuxeneu así ao piano, é algo moi pop. Pero sí que pensaba xa nesta idea daquela, así. Estaba xusto aí nese momento de 16-17 anos de interesarme moitísimo pola pandeireta, polas músicas de pandeireta e polas mulleres que cantaban nas aldeas. E de repente chega o 22 ou 23 e apareces cun disco e lo petas así, de entrada, non? Pasaste de 0 a 100 en Sí, nada, de moi non pouco saber tempo. case nada. Sabíamos algo de ti máis case pola danza que pola música, de repente aparece Mondra, enche a Capitol, o seu primeiro concerto, e se convirte, pois eso, no que agora estamos a desfrutar. Sí, surrealista, absolutamente surrealista. Non sei, entro na compañía de Fransieira no 21, finais do 20. Esa primeira experiencia profesional dame a forza para facer o que eu quería facer, non? Que era botar a andar o meu propio proxecto. E como se xestiona? Porque supoño que emocionalmente é complicado, non? Desde un rapaz anónimo que andaba por Compostela a de repente convertirse en Mondra non debe ser cousa que de un día para outro se asuma. Sí, é complexo, pero creo que se basea tamén en estar ben acompañado. Sí, especialmente últimamente. Creo que cada vez a xente me recoñece máis. Ás veces é moi incómodo estar nun sitio un domingo tranquilamente ca túa parella ou
ou cunha colega, non? E querer pasar desapercibido e non poder. Pero... E despois hai veces que todo vai tan rápido que non che dá tempo de asimilar. Dicir, o do Coliseum da Coruña foi unha cousa que, que estábamos ali como a quen estamos, sabes, mañá en Muxía. Era unha cousa que non tes o tempo de asimilar e de entender e de procesar e de vivir como que é abrir para as Tanxugueiras no Coliseum da Coruña, sabes? Pero, bueno, ao mesmo tempo gozando moitísimo do proceso, da aprendizaxe e de cada momento de cada persoa que está neste camiño. E cando lle botas unha ollada ao Martín do 21, do 22 e ao Martín de hoxe, en que notas que cambiaches? Pois non sei, tes que aprender cousas demasiado rápido, entón supoño que iso, que foi aprender cousas que iras ou non. Entón, non sei se teño unha perspectiva aínda moi clara, a verdade. Pero é un Martín máis confiado agora, Sí? un pouco máis Confiado en ti mesmo. Sí, no traballo que facemos. E iso creo que me dá moita máis seguridade no escenario e tamén co relato que eu construo e a seguridade tamén de querer facer realmente isto, de querer continuar. Claro, de repente te ves con 23 anos en medio dunha industria que cada vez é máis salvaxe, que cada vez é máis agresiva, ti eres un rapaz, como te defendes de todo iso? Hai cobadazos, hai traizóns, hai... Como vives? Non demasiadas. Pero sí que hai obstáculos, claro. E hai días que vas dormir para a túa casa despois dun mal concerto e dis non sei se vale a pena isto. Pero despois hai días fantásticos que che dan pues, todas as ganas de continuar, non? Sí que hai persoas das que te decatas que non queres saber nada, non? Pero iso é rápido de saber, non? Creo que hai compañeiras fantásticas das que sempre vas ter aí e que sabes que sempre che van botar unha man cando necesites e eu creo que esa sensación de colectivo é o que máis eu estou sentindo na música galega, non? Pero despois cando alguén non che acaba de entrar polo ollo xa o sabes rápido, non? E simplemente pues, te afastas e intentas, pois iso, rodearte realmente da xente co que sentes que vas a estar ben. E con 24 anos, protagonista dun xoves de codas. Sí, estamos contentas de estar aquí. A primeira vez que falamos disto foi precisamente o día que estivemos aquí por última vez, que foi o día da festa de finalistas dos premios da música galega. Manda calao. Sí, con moita gana, ademais é un formato diferente, especial o que facemos hoxe e tamén nos dá moita vida, non? Facer concertos diversos e diferentes. Claro, claro. De feito non sei, non teño dato, preguntarino, pero posiblemente sexas o protagonista, o artista máis xoven Sí. que pasou polos xoves. Que maravilla, que honra, que ben. Sí. Porque como se lle queda o corpo cando chega aquí, mira para todo, mira para o decorado. É unha pasada. Temos un país que é digno de ver e de mirar, non? E de, claro que sei, Cambados e pasei moitos días da miña infancia por aquí. E dos xoves, que referencias tiñas? Falache con xente que estuvo antes aquí? Sí, todo o mundo di que é unha paraxe moi bonita para tocar. E a túa relación co viño, co mundo do albariño? Bueno, pois é breve, diría, pero o albariño teño que confesar que me presta moito. Viño branco, sí. Viño tinto xa se me complica un pouco máis. É máis de beixos de LK. Máis de beixos de leca, iso sí.
Eu creo que esa canción defínete moito. Que amosa esa parte sentimental que se agocha detrás do Martín bota por fora, do Martín extrovertido, do Martín expansivo, que hai esa outra parte e que esa canción delátate. Pode ser, sí, sí, sí. É unha canción que conta moita verdade. Sí que penso que tes razón, que hai como esas dúas partes de min, non? Na música creo que sí que está presente. E agora veno a reafirmar quererse ben. Quererse ben, sí. Pois a segunda parte tamén é outra historia de amor diferente, non? Pero é como que sinto que as historias de amor como que as hai que contar desta maneira, entón sí que é como un capítulo aparte, non? Na música que fago. Porque dá pudor falar destas cousas, dache pudor. No momento de facelas non, pero despois daste conta de que toda a túa vida está en cancións. Entón de que estás exposto. Unha especie de diario, non, que vas Sí, escribindo. porque non me invento historias, sabes? As historias son as miñas vivencias. Entón, bueno, de súpeto decataste de que calquera persoa ten acceso ás túas historias. Entón, bueno, estoume planteando deixar algunha sen contar por aí. Estaría guai. Es un tipo familiar? Non, Non. son un tipo... Depende do que consideremos familia, pero... De ter momentos de intimidade, de compartir, sí que son... Pero bueno, a familia está sobrevalorada. Vive só? Non. Non, vivo coa miña compañeira de vida, que é Adela, que está con nos con todos os concertos, coa que comparto tamén na compañía. Bueno, sí, compartimos piso. Xa dis non en querer saber que gustarías que pasar desapercibido e comer cocido os domingos. Eres tímido? Ás veces... Nun escenario non son tímido. Pero ás veces cústame darme un pouco de vergoña algunhas cousas. Pero bueno, Por exemplo, cando sentes? dame vergoña ás veces as consecuencias do que fago nos escenarios. Cando realmente estou, me sinto orgulloso, Pero é como, ai, se hoxe puidese, pois iso, non ser ninguén, estaría guai. É como que ás veces, pois iso, creo que hai moito de min no escenario, entón... Pero eu sosteño que esa conexión que ti xeraches co público dese xeito tan inmediato, non? Que non hubo casi unha transición, hai moitos grupos ou artistas que pasan un período, van medrando, de repente hai unha conexión. No teu caso foi, o sea, dúas pezas que encaixaron, e penso que ten que ver precisamente con eso, non? Coa túa autenticidade, co feito de que poñas tanto de ti en riba do escenario. Moitas grazas. Non sei, é esa cuestión de que de súpeto querer ocupar terceiros planos e segundos planos ás veces está guai. E ás veces non podes. Entón, é un pouco ese sentimento de pasar desapercibido e ás veces non poder. De feito, eu teño claro, ou penso que teño claro, que tamén hai outro mito con respecto a ti que non vexo moita verdade del, no sentido de que muchas veces é un provocador. A min, Wow. eu non advirto, igual en Mondra un pouco sí, pero en Martín, dende logo, non advirto a ese provocador. Non. Sí que me fai graza que hai esta distinción entre Martín e Mondra que eu sosteño totalmente. Creo que hai moito Martín en Mondra, pero hai pouco Mondra en Martín. Dicir, ao final, Mondra conta as historias de Martín, pero sí, son persoas diferentes ás veces, porque o Mondra é o Martín que está sobre o escenario, e sobre o escenario ás veces sentimos que non temos límites, non?
E o Martín en zapatillas de casa, como é? O Martín que de repente ten un día que non lle apetece facer nada, ou que pode permitirse o luxo de non facer nada, como é ese miñán? Pois se pode dormir un pouco máis pola mañá, guai, se pode facer un almorzo rico aí ás 11 da mañá tranquilamente, guai, pero de pasar a tarde no sofá vendo a tele, moi poucos días, non me presto. Como que sinto que quero sair, facer cousas seguido, non? E, e como hai poucos días deses, pois intento como escoitarme e saber o que necesito para relaxarme. E cando saes de festa? Depende do día, pero, bueno, son bastante festeiro. Sí. Sí, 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 Cal é o teu territorio? Compostela? sí, claro. E aí Compostela. por onde te moves? Pois centros sociais, eh, o Corruncho, que menciono xa nalgúna canción, o Avante, bueno, estes pafetos da zona bella, non? Hai como un ambiente underground ahora mismo en Compostela moi potente, ¿no? Que incluso se traslada, por exemplo, joder, non sei se frecuentas, pero por exemplo, hai unha escena de techno brutal, ¿no? Ahora mismo. Aparte, creo que hai como dous núcleos potentes o do tradi e o do música electrónica. Sí, sí, en Compostela sempre foi iso, non? E penso que o vai seguir sendo. Ese lugar onde as creadoras con inquedanzas chegan e se atopan entre sí e pasan cousas, non? Sempre foi ese lugar e creo que a xente nova ten moito que dicir e chega a Compostela con moita gana de mandanga, non? Por certo, como te trataron os gurús? Como te trataron? Claro, ti chegas aí como elefante en cacharrería, entras no mundo da música, como te trataron? Dixeron, pero Super este ben, rapaz de que vai? Ou... super ben. Bueno, hai dúas vertentes. Hai como esas artistas que precisan, pois, coñecerte un pouco máis ou que son máis precavidas. E despois hai artistas que chegan e te abrazan dende o primeiro momento, che tenden a man e che din que están aí para o que precises, non? Máis destas segundas, sí. Eh, Moitas artistas que levan moitos anos na música que son moi conciliadoras e que che ofrecen todo o que teñen e que non queren que cometas os mesmos erros que cometeron esas persoas ou non queren sobre todo que che tomen o pelo como lle tomaron a elas, non? Que, bueno, nesta industria pasa ás veces. Porque cal é o consello que máis tes tido en conta que che deron? Mm, rodearse de boa xente. Sí. Rodearse de boa xente. Sí. Porque son moitas horas compartidas. Tamén hai quen di que métete nunha furgoneta só coas túas amigas. E iso está guai. Porque, bueno, tamén tes discusións de amigas en furgonetas, pero tamén tes momentos eh, moi lindos e tes a seguridade de que van a estar aí esas persoas e que podes establecer unha rede con elas, podes sentirte coidado e coidar tamén. Entón, bueno, iso, rodearse de boa xente. Xa que falar de cuidados, ti tes contado en algunha ocasión que mesmo sufriches bullying, non? No instituto, no colexio, nas túas cancións está moi presente en algúns casos tamén a cuestión da saúde mental, non? Que penso que é o gran mal que está afectando a vosa xeración, non? Como afrontades ou de que falades cando abordades este tema nesa furgoneta con esas amigas? Pois mira, sí que compartimos bastante como nos sentimos. A nosa xeración ten un reto, Gordo aí, sí, aínda máis grande que xeracións anteriores co tema da saúde mental, non? E máis aínda as xeracións que veñen, rapazada de 15 anos que realmente ten unha vida máis difícil que a que tiñamos nós con esa idade, non? Máis presións,
é iso, máis teñen a mira posta en lugares onde nós non a tiñamos, non? Sí. É moi importante que a xente vai a terapias, que a xente coide moito de si mesma, non? O autocoidado que é coidarse daqui, non? No, e ti axudas en moitos casos, non? A mí, por exemplo, cando sacaches Mari Mondra pareceu importantísimo, non? Ti que xa eres un referente para moitos deses rapaces, de repente, bueno, eso, que se poden atopar na situación na que ti te atopaches cando estabas no instituto, de repente ti reivindicas, dignificas a condición de, xa non de chamarte de outro xeito, chamarte directamente maricón, non? Eso pode ser un referente que pode axudar a moitos deses rapaces que neste momento están aí sufrindo unha presión innecesaria. Nunca o pensas, pero de súpeto hai xente moi nova que ven despois do concerto e che das grazas, que che di que realmente a folía é un espazo seguro, non? Entón, ves que toda esa dimensión que ti creabas na túa cabeza realmente ten un efecto sobre as persoas, non? Entón é moi potente iso. É moi potente poder empregar un altofalante e poder axudarlle as persoas. Que vai. Porque a música é moi transformadora, entón sentir esa potencialidade que eu teño sentido coa música de outras persoas a través desa xente nova, sobre todo, a que lle fan falta moitas referentes queer, referentes feministas, referentes disidentes, é moi gratificante. E quen che daba a ti esa forza? Esas persoas que dis que te sentido que che reforzaban? Pois mira, mulleres como a Sés, que eu tiña 10 anos, e a min esa muller parecíame invencible, sabes? E ter un... E síguenos parecendo. Sí, sí, claro, pero imagina unha persoa de 10 anos, sabes? Vendo aí desa maneira que dicía que nos vai pegar, sabes? Un rollo de que tiña super irreverente, non tiña medo a dicir o que pensaba, non? O que pensa. E non temos moitas referentes así. Entón, pois esa foi unha referente moi importante para min. E despois, eu que sei, as miñas referentes tamén eran divas do pop americanas, sabes? En plan, Lady Gaga foi a miña referente marica da adolescencia. Eu creo que hai un pouco de Lady Gaga en Mondra, na verdade. Porque para min foi moi transformador, que tamén, a ver, nada que ver a nivel a súa realidade coa nosa, non? Ou coa miña en concreto. Pero ela sí que dicía moitas cousas e di moitas cousas que para o Martín adolescente eran importantes, non? Agora, pois iso, sinto-me super distanciado dese mundo, pero bueno, sí que foi unha referente tamén para min. Mercedes Peón, casualmente todo mulleres. Bueno, igual non é casual, pero... Sí, todo Rodrigo mulleres. Cuevas. Sí, Rodrigo xa foi máis tarde. Rodrigo, claro que é un referente. E xa é colega, non? Rodrigo é un tipo ao que a música tradicional lle debe un favor gordo. Moito. Sabes, el admírate. Sí, temos aí unha relación bonita. Non sei. Tamén é a miña lacra, tamén che digo, porque son o Rodrigo Cuevas galego e dai non me sacan, pero bueno, non pasa nada. Podo asumilo porque é un referente absoluto. Igual co novo disco se tira por outro camiño ou vas a incidir na mesma dirección? Vai haber moita música tradicional. Sí? Sí. Volves ao rego? Pódese dicir que sí. É que ao final é o que a min, o que eu noto que me mantén, sabes, pegado ao chan, a música tradicional. Que sí, que me prestan outros estilos e que ás veces divago e fago que conflúan e síntome cómodo noutras cousas, pero ao final...
É que chulo, a mí me parece maravilloso ahora, por exemplo, cando vas a un festival, que sei, ao Revenidas, non? E de repente estás ti ou está calquera, non sei, Catuxa Salón ou Ravelo, non? De repente hai 200 rapaces coa túa pinta, cos seus piercings, coas súas bailando tradi, non? Ali, Sí, sí, facendo é claro, eso fantasía. hai 5 ou 6 anos era impensable, non? Parecía o tradi os bailadores eran o reducto dos colectivos, das asociacións, non? Claro. E de repente, como que a xente se apoderou de eso, non? Eso foi grazas ás aportacións que fixestes vos, non? Que de repente a mocidade sentiu empatía, sentiu, dixo, hostia, de repente é cool. Sentiuse parte, pero Claro. porque eu penso que había un erro de concepto aí con todo o mundo da tradición que se está rompendo, non? Que é esta historia de que non nos pertence. Entón, no momento en que unha persoa de 13 anos se pode sentir parte dun torreiro e pode sentir que ese é o seu espazo de lecer e que se pode desenvolver nese espazo, aí é cando o noso baile e a nosa música ten máis sentido, non? Entón, claro, por fin se están diversificando os torreiros e todas as realidades teñen cabida, non? Deronche moita caña aos puristas do tradi. Eu non a sentín, pero bueno, algunha. O que pasa é que tamén me sinto moi respectado, entón, bueno, podo vivir con iso, Sí. sí. Podes poder vivir con moitas cousas. Pero iso foi algo que, claro, como un rapaz de 18 anos tamén moi metido niso do baile, sí que foi un pouco difícil, sabes, de súpeto como aspirar a máis dentro dese mundo, bueno, sempre hai quen che faga, tranquiliño, ti no teu sitio, non? Pero bueno, ben. Non sei que, pero amoblouche a cabeza moi ben alguén. Sí, Sí, ou ti mesmo. grazas. Sí, non é frecuente topar alguén con 24 anos que teña as cousas tan claras, tan maduras e tan reflexionadas. Que ben. Moitas grazas. Dedícaslle tempo? A pensar? Sí. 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 É porque non vivo moi conforme con moitas cousas, entón aí é cando penso. Que che- Cando me fan sentir mal as cousas. Que che saca de quicio, por exemplo? Non sei, moitas cousas. Non tantas, non sei, a intolerancia, o non respecto, a violencia, sácame moito de quicio a violencia. Non o podo evitar. E bueno, iso pode levarse a moitas cousas. E a música é a túa terapia, a túa fuga de escape? Sí. Sí. Que vai. O escenario. Escenario. Eres un disfrutón no escenario. Sí, hai días, pero paso ben, sí. Síntome ben. E tamén dá a sensación de que coidas moito do teu equipo. Bueno, intentamos coidarnos, sí. Agora estamos facendo un equipo moi bonito. Chulo. Sí. Que imos ver hoxe, aquí? Pois imos ver unha folía das Ardentes rearranxada, que estreamos hai pouquiño, co que nos sentimos moi conectadas agora neste punto da xira. Imos ver o show completo de 75 minutos. Un anaquiño tamén da proposta de danza que nos acompaña, que vai ser hoxe unha proposta un pouco diferente. Sabes que todos os xoves de Codas teñen unha componente solidaria, non? Que toda a recaudación é para a ONG. Nese sentido, tamén sinteste comprometido? Sí, socialmente como que teño moi claro sempre que a música é moi transformadora e que o escenario é un altofalante e que hai que falar das cousas, non? Entón, sí, síntome moi comprometido. Pois falar nun escenario cun fondo como este, imagínate. Fantasía. Fantasía, Bateas de fondo. Fantasía. Pois disfrutaremoslo pola noite. Moitas grazas, Martín. Moitas grazas, Carlos. Prazer. Igualmente, sempre.